Ola, nenos, nenas e familias. Xa hai tempo que non nos vemos e non podemos estar xuntos, pero iso non quere decir que non poidamos pasalo ben. Non podemos ir á nosa biblioteca, pero podemos traer os libros a cada unha das vosas casas. Eu elexín desta vez este libro que me gustou moito. Titúlase Quen come a quen. E foi escrito por Alexandra Michelewska e as ilustracións fixoas Daniel Michelewski. Os nomes son un pouco raros, pero o libro é moi interesante. Hai moitos anos eu pensaba que os animais grandes comían sempre os pequenos, pero descubrín que a cousa non era así. Ás veces, os animais pequenos tamén poden comer os animais grandes. E por iso está feito este libro, que eu resumín para que vos acordedes de o complicada que é a natureza neste pequeno debuxo. Despois ensino o libro. Mirade, todo empezou cunha flor, unha preciosa flor, que me dou nun sitio precioso. Pero esa flor, a pobre, comeron os pulgóns. Sabedes o que son os pulgóns? Pois son uns bichiños pequeniños que ás veces comen flores e comen plantas. Pero claro, veu por ali unha xoaniña. Sabedes o que é unha xoaniña? Pois é un animal vermello con puntos negros que é moi bonito e que aparece sobre todo na época da primavera. E a xoaniña comeu os pulgóns. Eu fixen un pequeno dibuixo. Mirade, estes eran os pulgóns. Mirades cantos habías e de cantas cores tiñan. Pero veu unha xoaniña, que tamén é moi bonita, e é un insecto, e papounos. Mirade a miña xoaniña. É de cor vermella e ten puntos negros. Bueno, a xoaniña se puxose moi contenta e moi regordecha comendo tantos pulgóns. Pero claro, despois veu unha lavandeira branca. As lavandeiras brancas son uns paxaros moi bonitos, pero sabedes que pasa? Que comen xoaniñas. Mirade, aquí a tedes. A lavandeira branca comeu a xoaniña. E a xoaniña quedou dentro da lavandeira branca. A lavandeira branca puxose moi contenta, porque daquela tiña moita fame. O que non sabía é que había un raposo por ali detrás que viu todo e comeu a lavandeira branca. Papouna dunha vez. O raposo puxose a dormir a sesta, porque claro, despois de comer a lavandeira, estaba xa algo canso e deulle así un pouquiño de sono. E eso foi aproveitado polo lobo, que é máis grande que o raposo, e foi por detrás e papou o raposo. O lobo quedou completamente satisfeito comendo o raposo enteiro. Pero sabedes que pasa? Que era un lobo vello. E entón acabou morrendo. E caeu ao chan. E quedou ali. E cando estaba morto, pasou un tempo e viñeron as moscas. As moscas son algo porcas, porque se meten en toda a carroña, en toda a carne que está desfeita. E as moscas puxeron ovos e ali quedaron a vivir unha tempada. Pero veu a primavera e apareceu por ali unha rá. E sabedes o que máis lle gusta comer as rás? Pois as moscas. Así que a rá papou as moscas e quedouse toda contenta e toda satisfeita. E despois puxo uns ovos. Dos ovos das rás salen rás pequeniñas, pero que non teñen patas, que se chaman cágados. Pero antes de que naceran apareceu un peixe famento. Abriu a súa boca e papou todos os ovos daquela rá. O peixe quedouse contento, porque claro, tiña moita fame. Pero veu un martín pescador. O martín pescador é unha ave que se alimenta fundamentalmente de peixes. Ten moi boa vista e vai desde arriba e métese no mar. E de repente colle un peixe e tamén o papa. Así que o peixe morreu porque o comeu o martín pescador. E o martín pescador morreu. Tamén morreu porque era moi vello. Despois veu un ourizo e colleu e comeu os ovos que deixara.
porque os martíns pescadores poñen ovos, e o ourizo comeulle os ovos todos. Os ourizos teñen moitas púas e casi ninguén se acerca a eles. Pero hai uns animais que normalmente están de noite, que son os bufos reais. Son parecidos aos mouchos, só que son moito máis grandes. E comeu o ourizo, aínda que a digestión non foi moi boa. E facía así, e botaba cada 2 por 3 unha púa do ourizo. Aínda así comeu uno. Pero o bufo real tamén era vello, e por iso morreu. E outra vez volveu caer o chan, e unha vez que caeu o chan apareceron os escarabellos, que son tamén algo porcos, e comen todo o que cae no chan. Todos os bichos van e cómenos eles. E os escarabellos comeron todo o bufo real. Pero claro, o que non sabían eles é que había un rato por ali que estaba mirando todo. E o rato comeu os escarabellos, porque tamén tiña fame. E quedou todo tranquilo e todo contento. Pero que non sabía o rato é que por ali andaba un lince. Un lince é como un gato, pero moito máis grande e moito máis forte. E o lince comeu o rato, porque tamén tiña moita fame. Pero o lince tamén era vello. E aos poucos días morreu e caeu o chan. E volveuse desfacer como todos os animais cando morren e caen o chan. E ali naceron unhas plantas verdes, moi bonitas, e cando estaban máis verdes e máis bonitas apareceu unha lebre famenta. E que comen as lebres? Pois comen plantas. A lebre comeu todas as que puido, e despois fixo ali unhas cagadiñas. E nesas cagadiñas apareceron os escarabellos peloteiros, que esos sí que son porcos, porque fan pelotas con todas as cagadiñas que encontran no chan. Os escarabelos peloteiros comeunos unha musaraña, porque tamén tiña moita fame, e para ela é un bocado riquísimo. E a musaraña quedou tan tranquila, puxos a dormir a sesta e viuna un bisón. E veu o bisón e papouna tamén. E despois o bisón foi comido por un gato montés, que son os gatos moi grandes. O gato montés, cando se fixo un pouco vello, porque xa coxeaba, morreu. E donde morreu o gato montés, naceu de novo unha maravillosa flor. Vedes como esta historia é como isto, todo circular. Non ten por que o máis grande comer o máis pequeno, nin o máis pequeno comer o máis grande, senón que todos se necesitan para poder vivir. Por isto chamase a cadea alimentaria, e ten así esta forma redonda. Eu fixen algúns destes debuxos por si vos animades vos. Fixen a lavandeira, fixen a xoaniña, fixen todos aqueles pulgóns que comeron a flor, fixen unha bonita flor, e tamén o zorro que comeu a lavandeira, este raposo que temos aquí. En este libro aparecen moitos destes debuxos, pero además están sin colorear. E eu algúns vounos deixar para que, se queredes, podedes imprimilos e colorearlos. Porque nestes días tedes moito tempo e colorear sei que vos gusta moitísimo. Aquí temos unha flor, que cada un poderá colorear como queira. E aquí temos os pulgóns, que podedes pintar das cores que queirades vos. Despois temos a xoaniña, grande e verbella, e a lavandeira branca, que non é toda branca, ten algunhas partes algo negras. E o raposo coa lavandeira que a ten aí metida na súa barriga. Tamén temos o lobo. E o lobo cando morreu, porque xa dixemos que o lobo era algo vello, e morreu. E témolo por aquí. A ver se o collen. O lobo patas arriba, completamente morto. E as moscas que acaban en todo o que morre. Despois das moscas aparece a rá. Acordadesvos da rá? Aquí a tedes. Tamén a podedes pintar como vos queirades. E despois da rá, a cantidade de ovos que puxo. E quen comeu eses ovos? Quen se acorda?
Moi ben, sei que vos acordades, un peixe enorme, mirade que grande, comendo todos os ovos da ra. E despois aparece o Martín Pescador, o que vos decía, que é un ave, é un paxaro, que o que máis come son todos peixes, por eso lle llaman o pescador. E despois aparece o ourizo. O Martín Pescador cando morre, e despois aparece o ourizo, todo cheo de púas, e casi ninguén se lle acerca. Pero o bufo real atreveuse, aínda que a digestión foille moi mala. Aí vedes como comeu o seu ourizo. E cando morreu o bufo real? E unha vez que caeu, apareceron os escarabellos, mirade os escarabellos. E despois dos escarabellos, quen se acorda? Quen comía os escarabellos? Moi ben, un rato. O rato comeu os escarabellos. E quen comeu o rato? Pois aquí o tedes, un lince, que xa vos dixen que era como un gato, pero moito máis grande. E o lince, que lle pasou ao lince? Que xa era vello e morreu. Porque ás veces, pois morren de vellos. E despois, ali naceu a herba, que podedes pintar de cor verde, e algunha flor pequena se queredes. Aquí tedes a lebre, que comeu toda a herba. Que fixo a lebre? Quen se acorda deso? Seguro que vos acordades. Pois unhas cagalliñas. Aquí tedes as cagalliñas que puxo a lebre. E nesas cagalliñas apareceron son escarabellos peloteiros que se encargan de facer boliñas con toda a porquería, especialmente coas cagalliñas de lebre. E despois veu unha musaraña que comeu o escarabello peloteiro, e un bisón que comeu a musaraña, e despois o gato montés, vedes que grande é, que comeu o bisón, que comeu a musaraña e que comeu o escarabello peloteiro. E o gato morreu, porque cando son vellos morren, e ao final apareceu unha maravillosa flor. E colorín colorado, este conto está rematado e acaba sempre moi ben. Empezou cunha flor e rematou cunha flor. Espero que vos guste e que non sexa o último conto que vos podo contar, aínda que prefiro que esteades na nosa maravillosa biblioteca. Un bico a todos, xa queda menos.